Que tal, saudos, como están? Moi bons días. Hoxe desde aquí, desde a redacción de La Voz de Galicia, imos relatarlles o proceso de transformación vivido pola cidade de Pontevedra, pola cidade de Lérez nestas últimas 2 décadas. En que aspecto se apoia ese modelo de cidade polo que ven apostando o equipo de goberno? Foron moitos os recoñecementos acadados nos últimos anos por ese paradigma de cidade baseado na recuperación dos espazos para as persoas, máis zoas peonís, máis entornos vivibles e menos, xa saben, tráfico rodado. En definitiva, unha cidade que, sen dúbida, conta con moitas máis zonas, espazos para que a calidade de vida, neste caso dos pontevedreses e das pontevedresas, para que sexa máis e mellor. Foron moitos, ademais, tamén os recoñecementos acadados nos últimos tempos, moitos os que visitaron a cidade para coñecer máis polo miúdo ese modelo e moitas, ademais, as intervencións, as presentacións que representantes do equipo de goberno fixeron tamén no estranxeiro, dos aspectos nos que se sustenta este modelo Pontevedra. Así se ten denominado, ademais, modelo Pontevedra, un modelo ao que nos imos achegar hoxe acompañados do alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Alcalde, que tal, benvido? Pois encantado de estar aquí con vos e de falar de Pontevedra, porque é o meu, en fin, a miña paixón, non? E de falar desa transformación. Estábamos agora comentando, antes de comenzar, e comentábamoslo ademais co alcalde de Carballo nunha recente conversa, vostede, no seu caso, a piques de cumprir 24 anos como alcalde, será en xuño. Como era a cidade, como era Pontevedra, cando vostede chegou á alcaldía? Eu quero fazer unha pequena aclaración inicialmente. Son 24 anos de alcaldía, pero son 12 anos previos na oposición. Ese é un tema absolutamente fundamental, porque durante eses 12 anos fomos aumentando o equipo que estaba na oposición do Concello e fomos elaborando un proxecto moi estudado, vendo o que se estaba facendo en todo o mundo a respecto da mellora da calidad urbana e dos espazos públicos nas cidades. E logo xa no 99, que accedemos á alcaldía, tiñamos xa un proxecto bastante ben definido que nos permiteu actuar inmediatamente nunha cidade que era unha cidade triste, contaminada, con unha intensidade media diaria de vehículos no centro da cidade que triplicaba o centro de Madrid por kilómetro cuadrado, e que, non había espacio público. Polo tanto, o que fixemos foi cambiar o paradigma, pensar o tráfico non ten solución porque entran moitísimos máis coches dos que caben na cidade, temos que recuperar o espacio público para as persoas, que sea a decisión máis importante que tomamos nese sentido. Polo tanto, era unha cidade que estaba en decadencia de alguma maneira, nada apetecible para vivir, e o que tiñamos é que cambiar ese paradigma e buscar unha cidade atractiva para vivir e traballar. Falaremos da Pontevedra do futuro, porque é importante, pero tamén, sobre todo, do presente. Esa transformación está pivotada sobre diferentes aspectos, ímonos ir mencionando para coñecer máis ese modelo. Por exemplo, desde o punto de vista urbanístico, sobre todo, que transformación se deu? A ver, a transformación máis importante era a recuperación do espazo público. En Pontevedra, naquele momento, había un 70% das rúas e das prazas que estaban destinadas ao vehículo a motor, xa para aparcamento ou para circulación, e o que fixemos foi darlle a volta e pasar ese 70% a un 30% e recuperar ese 30% que tiñamos, pasarlo a un 70% para que as persoas, especialmente as persoas máis débiles, as persoas, os nenos, as persoas maiores, as persoas con algún grado de discapacidade, puderan disfrutar do espacio público, que é un dereito fundamental que temos. Nos sempre decimos que hai un dereito fundamental que é a sanidade, a educación, os servizos sociais de base, pero tamén o dereito ao espazo público nas cidades, que é moi escaso e non permite que haxa unha autonomía das persoas. Por lo tanto, a idea fundamental foi cambiar ese paradigma, construir unha cidade pensada para as persoas. Despois hai moitos aspectos, o calmado de tráfico, a accesibilidade universal, facilitar esa utilización das persoas do espacio público. Eso é a clave máis importante. Logo podemos definir como facemos, que fixemos co tráfico. Pois eliminamos
dous tráficos que non son necesarios para que a cidade funcione, que é o tráfico que cruza a cidade e non para na cidade, que naquele momento era un 30%, dos 100.000 coches de media que entraban na cidade, un 30% cruzaba a cidade e non paraba na cidade. Eliminámoslo prácticamente todo, acabamos de eliminar o último que quedaba, que é Raíña Vitoria, un tráfico de paso na cidade, e logo o tráfico que se chama de axitación, que está buscando aparcamento a partir das 8:30, 9 da mañán, cando xa están todos os espacios de aparcamento en superficie ocupados e que están intentando a ver se marcha alguén. Ese típico tráfico, eu poño o exemplo sempre do coche do 127 amarillo, porque é moi visual, de que te sentas aí nunha terraza e ves pasar o 127 cada 10 minutos, cada cuarto de hora, e digo, este señor que fai? Está buscando aparcamento, gastando gasolina, gastando gasoil, contaminando, cabreado porque non topa aparcamento, tempo, e perdendo tempo e ocupando o espacio público, non? Ese é un tráfico importantísimo, un 30 ou 40%, e a partir de aí deixamos o único tráfico que é imprescindible para que a cidade funcione, que é o tráfico en destino, que son a xente que accede aos seus garaxes, a xente que está traballando, que está primada na cidade de Pontevedra, pode cargar e descargar prácticamente en todas as calles sin que este todo o tráfico colapsado, tamén os servicios de todo tipo, tamén o transporte público, os taxistas, a mensaxería, etc. Incluso os desplazamentos en coche obrigados, porque levas un peso, porque vas a túa casa a descargar, por exemplo, as patatas que traes da aldea, para empezar, non? Tens que poder parar diante da túa casa para facelo. Por lo tanto, ese que chamamos aparcamentos de servicios, que son de 15 minutos como máximo, pero que fan que tú non vayas a unha rúa a non ser que teñas que ir por algo, non? E iso disminuye o tráfico moito na cidade e conseguimos que o tráfico necesario para que a cidade funcione e funcione ben e sea dinámica, pois sexa moi pouco e perfectamente compatible con algo moi normal, que é que os nenos poidan salir á rúa, e que as persoas maiores poidan salir á rúa, ou que poidan ir andando ao cole os rapaces, ou que poidas charlar no espazo público, non? E que se produza eso que a xente chama cohesión social, que é unha palabra moi bonita, pero que hai que concretala, non? E a cohesión social é que cando tú sales da túa casa atopas un espacio público que é continuidade da túa propia casa, que non é agresivo, que non é ruidoso, que te permite estar coa xente, conocela. Que máis se fixo ten moito que ver, non? Para que Pontevedra sexa máis unha cidade que aposte por esa mobilidade. Dicía agora ese concepto bonito, tamén o de cidade sostible, non? Agora moitos apostan por esa idea, pero claro, facelo aí 20 anos non sería o mesmo. Que máis exemplos diso? Eu creo que hai unha cousa que humildemente conseguimos en Pontevedra, que é demostrar que os coches necesarios para que a cidade funcione son menos dos que creemos e son perfectamente compatibles cunha alta calidade urbana e calidade de vida. Pontevedra é a cidade de Galiza que ten os datos de calidade do aire todos os días por dentro dos parámetros da OMS. Somos nós e outra cidade que forma parte das cidades que camiñan tamén, que é Logroño, a nivel de Estado. Somos as dúas únicas cidades. Bueno, pois eso é porque tomamos decisións que fixemos que levar á práctica conceptos como que as rúas non son carreteras. Por lo tanto, nunha rúa non podes correr. Nunha rúa tens que deixar espacio para as persoas. A velocidade máxima en Pontevedra desde o ano 2019 son 10 km por hora, que ademais é a velocidade real que hai nas cidades en horas punta. Nos, de feito, cando eliminamos coches, eliminamos semáforos, eliminamos tráficos innecesarios, aumentamos a velocidade media na cidade, porque non temos que parar nun semáforo, xiramos nunha rotonda, vamos a pouca velocidade, pero a unha velocidade superior a que se iba antes cando estaba toda a cidade atascada. Pasamos de 10 km por hora, pasamos a 16 de media. Por lo tanto, excepto nas zonas peonís, onde a velocidade máxima son 10 e aí non poden superar esa cifra, pero é un problema porque está todo escrito, xa, hai que decir que tú vas a escritos desde
xente de un tal Perry de Nova York do ano 1920 que xa falaba das unidades de vecindad, que as cidades deben ter estar distribuídas en unidades de maneira que tú teñas cerca da túa casa o colexo, o supermercado, a peluquería, a lavandería e que non necesites coller o coche para nada. En Pontevedra... Si é certo que agora falase moito dese modelo Pontevedra, non? E moitos poden ter a Pontevedra como referencia, pero claro, décadas atrás, por iso mencionaba, non? O comezar aí 24 anos, porque nas cidades non se falaba tanto destes modelos, non? Sí, pero é un problema de aplicación do sentido común, non? E o que demostramos foi que a cidade funciona, que a cidade medrou dentro do núcleo urbano, medramos un 30%, que non é unha línea de desenvolvemento diferente a outras cidades, que crece o Interland, nós crecemos dentro da cidade, porque é unha cidade atractiva para vivir, porque é cómoda, e porque non hai ruído, non hai accidentes, hai calidade de vida, non? Por lo tanto, nos estamos encantados e, de alguma maneira, nos adiantamos en 10 ou 20 anos ao que está pasando ahora en todas as cidades, non? Cidade cómoda, cidade segura, cidade hai que vivila, non? Esa transformación tamén veu acompañada, por exemplo, do outro ámbito cultural. É tamén un elemento importantísimo, un factor importantísimo nesa transformación da cidade? Cando sacas dunha plaza que estaban os coches aparcados e sacas coches, hai que acompañar esa decisión con actividades nesa praza ou nesa rúa. Se non enches de actividade o espazo público, a xente dirá, pa que me mandaron quitar o meu coche de aí, se total aí non hai nada. Pois pode haber desde unha terraza, e a xente está disfrutando do espacio público nunha terraza cos amigos, pode haber un contacontos, pode haber uns gaiteiros tocando, pode haber unha competición deportiva, nos estamos especializados en facer competicións deportivas internacionais, e todo o mundo quere vir a Pontevedra a facer competicións deportivas porque poñemos a cidade a disposición desa competición deportiva, e os cidadanos participan activamente. E iso xenera moitísima actividade económica e, ao mesmo tempo, ocupa o espacio público. O espacio público hai que ocupalo. Nós, cando falamos do modelo Pontevedra, non falamos de peatonalizar o centro histórico, sin máis. Falamos de un modelo integral que atende a todos os barrios. Obviamente, o primeiro que fixemos foi o centro histórico, porque é o noso valor, maior valor de cara á atracción exterior, pero facémolo en todos os sitios, non? Porque queremos, en fin, que a cidade sea unha cidade para vivir, non? Recibiron diferentes galardóns, moitos galardóns, poderíamos decir, nestes últimos anos, desde a ONU, decía unha presentación que foron en moitas ocasións ao estranxeiro tamén a contar ese modelo. A ONU, ese Urban Safety Award, un dos últimos, é dicir, fora, estáse mirando, estáse copiando o que están a facer aquí, como se recibe iso? Eu destacaría 3, con moitísimos premios, desde China, Dubái, Hong Kong, Corea do Sur, Nueva York, etc. Pero eu destacaría 3, o primeiro e máis importante que é o da ONU. O da ONU é un premio por construir unha cidade pensada para as persoas como proxecto transferible a outras cidades. E iso, digamos que foi o primeiro premio internacional máis importante dun organismo oficial e que competimos con 100 e pico países en todo o mundo e con 4.500 proxectos de todo o mundo. Competimos con Madrid, Río, con Valencia, e logo xa con todas as cidades do mundo. Cidade pensada para as persoas, que en teoría todas as cidades deben ser pensadas para as persoas, que son as que viven nas cidades. Pero non é así, non? E despois que é un proxecto transferible, quero dicir que podemos aportar, facemos aportacións para que a xente poida collelas ou non, porque nós sempre sostemos que nós fixemos un proxecto propio, non? Vimos o que estaba facendo en todo o mundo, aplicamos a Pontevedra as cousas que nos interesaban, pero cada cidade debe buscar o seu propio camiño, non? Ese é un premio importante. O de Nova York me ilusiona porque eu son médico e, ademais, o concepto do premio é excelencia de diseño urbano saludable. O sea, metemos diseño urbano, metemos excelencia e metemos saudable, porque maioritariamente os desplazamentos son a pé, porque a xente pode comer fresco todos os días, porque é unha cidade cohesionada, de multiservicios, etc. non? E iso, para min é moi importante, porque estamos a falar de saúde, de calidade de vida, e estamos falando de actividade económica, non? E o terceiro e o último, que foi o primeiro premio de seguridade vial urbana de Europa. Competimos con todas as cidades de Europa
e o premio era a seguridade vial. Nos levamos xa, neste momento, 12 anos, donde dentro do casco urbano non hubo ningún morto por atropello, porque a velocidade é baixa, pode haber algún accidente, disminuíron os accidentes nun 50 ou 60%, pero sobre todo disminuíron os accidentes graves e temos 0 mortos nos últimos 12 anos. E iso é moi importante, porque eu creo que, en fin, demostra que, e logo despois está a proba do 9, que é o feito de que a cidade medra no centro, porque a xente quere vivir nunha cidade donde os seus fillos poidan salir á rúa, poden disfrutar do espacio público, que non sea peligroso, que sea unha cidade segura, que sea unha cidade non contaminada, porque a contaminación mata, o ruído mata. Entón, eu estou moi orgulloso deso. Por exemplo, cando se fixo a Cumbre do Clima en París, a nós nos invitaron á Cumbre do Clima en París, o ex-alcalde de Nova York e a alcaldesa de París, porque somos un exemplo cando falamos de cambio climático e de reducción da contaminación. Pero cando foi en Madrid tamén, a Cumbre do Clima, 2 ministerios me invitaron ao alcalde de Pontevedra a estar ali tamén, un para falar de saúde no espacio público e outro para falar de mobilidade. Por lo tanto, esa referencia é unha referencia real e a nos encántanos falar de Pontevedra, encántanos aportar cousas, pero en todo caso non llevamos a dar clases a ninguén. Pero este modelo que estamos relatando, non? Con todos estes elementos, podería aplicarse, quedémonos en Galicia, ao resto de vilas na nosa comunidade? Bueno, eu creo que se pode aplicar a todas as vilas, mayoritariamente todas as vilas e cidades de Galiza son cidades compactas, agás algunha, non vou decir cal, pero se a cidade é moi compacta, obviamente eso permite que os desplazamentos mayoritariamente sean a pé, nos decimos movéndose coa túa propia enerxía. Cando te moves coa túa propia enerxía non contaminas e ao mesmo tempo estás mellorando todos os aparatos, o circulatorio, o cardiovascular, o pulmonar e o locomotor, porque se recomenda facer de entre 7 e 10.000 pasos ao día, recomenda a OMS, para promover a saúde, non? E eu non sei xa que estaba falando. Sí, que si é extrapolable, polo tanto, non? Ao resto de vilas. Eu creo que, a ver, nós sempre insistimos nun tema. Filosóficamente, hai unha serie de cuestións que son básicas, que a cidade non pode ser un almacén de coches, os coches non poden ocupar o espacio público non se pode privatizar con vehículos, polo tanto, hai que recuperar o espacio público para as persoas. Hai que manter o tráfico necesario para que a cidade funcione. Con eses criterios básicos, logo, cada cidade debe de buscar o seu propio camino. E logo, nas cidades non se pode correr. Pero non se pode correr ni en bicicleta, ni en transporte público. O único transporte público que pode correr nas cidades é o metro. Os demais non poden correr, porque primeiro as distancias son curtas e, polo tanto, non é un problema de tempo, porque facer 2 kilómetros a 30 por hora, pois son 4 minutos, non? Pois non pasa nada, porque cheguemos 4 minutos tarde, non? Hai que chegar, o importante é chegar, e chegar en boas condicións. E hai un premio que non comentei, que foi o premio Intermodes da Unión Europea, que nos premiaron pola intermodalidade de base peatonal. Tú podes ir en avión, podes ir en tren, podes ir en barco, podes ir en autobús, pero os últimos kilómetros, os últimos 2 kilómetros, os últimos 500 metros, non tes por que facelos, podes facelos andando, é conveniente que o fagas andando, vale? E nos primaron porque nos potenciamos a mobilidade de base peonil, Premio Intermodes. E que este Premio Intermodes? Pois, por exemplo, que lle deron o ano anterior a Londres pola mobilidade dos Xogos Olímpicos de Londres, non? O anterior a Dinamarca e a Suecia pola ponte de Malmo, non? O sea, son premios importantes, pero a mobilidade peonil nas cidades debe ser a base da mobilidade nas cidades. Bueno, tamén hai que reconocela e poñela en valor, non? Estamos aquí de que remate o actual mandato, o presente mandato, se tivera que facer un balance, sobre todo, con que se quedaría? Home, eu creo que o balance máis importante e que me enche de satisfacción é a impresión que teño e que me transmiten os cidadáns de que cada vez máis cidadáns de Pontevedra están orgullosos da súa cidade, non? Presumen da súa cidade. Están contentos de vivir na súa cidade, ensinan a súa cidade con orgullo, non? Porque este proxecto que levamos 24 anos facendo, non? E preparando durante 12 máis, bueno, pois é un proxecto que foi asumido
mayoritariamente pola población. Se non fora asumido mayoritariamente pola población, non hubiéramos podido executalo, non? Quero dicir que hai unha parte importantísima da xente que quere vivir en cidades habitables, que quere vivir nunha cidade na que este orgulloso, unha cidade na que haxa actividade económica, actividade comercial, actividade cultural, que poida salir á rúa, que sea un espacio para vivir. Non? Hai un lema que decía Jan Gehl, que é un urbanista noruego, que decía, moitas veces sabemos máis do hábitat do oso panda, eu doulle sempre esa vertente galega ou da sabanduxa rabilonga, que do hábitat do ser humano que vive nas cidades. E hai que ter en conta que nas cidades agora vive o 60% xa da población, e a tendencia mundial, non é un problema de Galicia nem de Pontevedra, é a vivir nas cidades porque é a forma máis ecolóxica de vivir, donde menos enerxía se gasta por habitante. Non? Por lo tanto, temos que construir cidades habitables. Non? E a veces falamos moito do medio ambiente natural, dos espacios naturales, etc., pero curiosamente neses espacios naturales solamente estamos un 10 ou un 5% do tempo no que vivimos neste planeta, non? E temos a obligación de coidar o planeta, pero sobre todo onde vivimos todos os días, non? E iso é medio ambiente urbano, é un concepto que se foi xa metendo en toda a sociedade a nivel mundial. Temos que coidar o medio ambiente urbano, non? Que é o noso espacio de convivencia. Non? E se pensamos no futuro, que proxectos van marcar esa axenda do A ver, Concello? nós non temos todo feito, é obvio, non? Pues, non chegamos a todos os sitios. Estamos traballando no rural, estamos traballando nos barrios, estamos traballando no centro. Alguén que se queixa de alguna... Digo, hai rúas no centro e no centro histórico que ainda non as tocamos durante 24 anos, porque é imposible chegar a todos os... Temos que completar ese modelo urbano en todas as cidades. E logo hai que traballar na línea do medio ambiente. Quer dizer, que nós temos que loitar por deixar un planeta mellor para os nosos fillos, temos que seguir reducindo a contaminación, temos que recuperar a ría de Pontevedra, non? Temos que tratar e recuperar os residuos sólidos domésticos, que non son residuos, son recursos. A lei agora, que a última novedade é que fala de recursos. Non podemos estar queimando bioresiduos cando podemos aproveitalos para enmendar o solo que lle fai falta, en fin, lle fan falta abonos, non? A ese solo. Non? Estamos traballando moi avanzado co tema do compost, estamos traballando e temos moi avanzado o tema de perdas do sistema de abastecemento de auga, non se pode gastar diñeiro en depurar auga para que se perda polas tuberías. E logo temos que coidar o monte. Nós temos 7.000 hectáreas de monte e o monte é vida, non? O monte nos dá oxígeno aos cidadáns e é un deber tamén dos que viven na cidade de que coiden o monte, por iso é unha garantía, non? E nesa línea estamos traballando. Medio ambiente, calidad de vida, actividade económica relacionada, obviamente, con ahora mismo as cidades punteiras son cidades do terceiro sector, cidades de servicios, cidades 4.0, hai que apostar pola innovación, hai que apostar pola, en fin, por todo o que ten que ver, en fin, coa creatividade, e nese sentido tamén temos empresas punteiras. Non? E como se atopa Miguel Anxo Fernández Lores para encarar, ademais, este novo proceso electoral despois de todos estes anos? Pois tópome de maravilla, tópome con moita ilusión por seguir facendo cousas na cidade, que eran moitísimas cousas que facer. Teño un equipo impresionante de xente que me axuda e que me permite facer todas estas cousas. Hai unha experiencia acumulada que é moi importante e proxectos de futuro, pois, a montón. Estou moi ilusionado con facer ese gran Museo Nacional de Galicia no Museo de Pontevedra, con esa incorporación de Santa Clara. Estou ilusionado con recuperar a ría para os usos que debería ter e debeu ter sempre nesta cidade. Estou empeñado en conseguir que todos os cidadáns vivan donde vivan, teñan os mesmos dereitos, o sea, traballar pola equidade dentro do todo o Concello, que ten 120 km cuadrados, moita xente vivindo no rural, tamén xente vivindo en barrios, que ten dereito a ter unha calidade de vida exactamente igual que se pode ter en algunhas zonas do centro. E nesa línea, mentras haxa folgos e ganas, pois seguirei. E se pensamos nun plazo... Seguirei se me votan os cidadáns, é obvio, non? E despois, xa pensando nun futuro máis longo, non? Esa Pontevedra que lle gustaría ver, pois cando xa
pois se atope fora do Concello? Pois me gustaría que Pontevedra seguira nesta línea de avanzar, avanzar e avanzar, non? Esa línea que nos fai ser un referente a nivel mundial en moitos aspectos que aínda están pendientes de traballar, non? Somos referente en moitas cousas, pero queremos ser referentes en todo o que teña que ver coa vida urbana e coa vida rural tamén, non? Na recuperación do rural para vivir e tamén para traballar. Bueno, dicía o alcalde, esa cidade do presente e do futuro baseada nesa actividade económica, innovación, medio ambiente, na calidade de vida. Imos incorporar a esta mesa, a este encontro, a José Manuel Pan, compañeiro da Voz de Galicia. Benvido, bo día. Bo día. Como ves ti, despois de escoitar ademais tamén o alcalde, ti, desde fora, como ves a cidade de Lérez, como ves Pontevedra? Bueno, Pontevedra, como xa se falou, como xa falabades nestos momentos, é un exemplo en moitas cousas, pero sobre todo no tema da mobilidade, non? Do que ahora se conoce como mobilidade. A distribución do tráfico, a eliminación do tráfico innecesario, e facer e buscar unha cidade amable, que tamén é outro término que se utiliza moito ahora, non? Cidades para vivir. Pontevedra é unha das destacadas dunha rede de cidades que camiñan, que é un pouco exportar o modelo de Pontevedra a outras cidades de outros sitios. Pero eu quería, cando un concello, un alcalde, se plantea, que un pouco tamén se falaba antes, non? Se plantea facer algo parecido de Pontevedra, ou que é un pouco o camiño que hai que seguir, ou que se pretende seguir agora, como se vende eso? Porque supoño que ese é o gran problema cando un alcalde lle ten que decir aos veciños, mira, aquí xa non vas a poder aparcar, para ir a tomar o café a este bar xa non vas a poder ir no coche, non? Os comerciantes. Os comerciantes que se queixan porque din, se os coches non aparcan aquí diante do meu negocio, vou a seguir vendendo máis ou non. Como se vende eso? A ver, bueno, primeiro hai que conocer, por poñer un exemplo, non? Hai 10 ou 20 ou 25 anos falábase da capacidade ambiental dunha vía urbana, por poñer un exemplo. E alguén, creo que era Apple ou Canon, decía que a capacidade ambiental dunha vía para ter calidade ambiental debía ter como moito 3.000 coches, vale? Claro, nós tiñamos en Pontevedra rúas de 28.000 coches, de 26, no centro histórico de 10.000, de 7.000, con 7 metros de ancho. Eso non era a capacidade ambiental dunha vía. Ahora non se fala de 3.000 coches, se fala de 500 ou de 1.000 para que sea unha capacidade, o sea, para que realmente haxa calidade de vida nesa rúa, non? Bueno, isto é un exemplo, non? É un exemplo que pode servir. Nos leemos todo o que se está facendo no mundo, desde Jen Jacobs hasta, non sei, Hábitat 2, Hábitat 3, Cumbre de Río, Cartas de Árbor, todas esas cousas, medio ambiente urbano, todo o lemos. Intentamos aplicalo á cidade. E ora ven a pregunta. A pregunta é como transmites eso? Pois utilizando argumentos e utilizando os sectores, utilizando, no bo sentido da palabra, os sectores máis dinámicos da sociedade. Eu sempre poño un exemplo que además é que non se agota nunca, porque sempre a xente o entende, que un señor que tiña unha librería en Pontevedra, facendo esquina nunha rúa onde pasaban 28.000 coches, lle preguntaron, usted, señor Viñas, está de acordo coa petrolización? E entón o señor Viñas, moi sensatamente, dixo, a min nunca me entrou un coche a comprar un libro na librería. Foi absolutamente contundente, absolutamente contundente. Eu acordo de estar en México, en Distrito Federal, en México, en Querétaro, en Celaya, en outros sitios, e a pregunta era del comercio, por el comercio. E entón eu dicía, oiga, mira, nós temos na Galiza un empresario que é o que máis vende en todo o mundo. O que máis vende en todo o mundo. Ustedes saben quen é, Inditex, Amancio Ortega. Ustedes viron que Amancio Ortega puxera unha tenda nunha circunvalación de 4 carrís algunha vez? Nunca. Sempre a pon na parte máis central de todas as cidades. Porque a xente que entra, que está andando e entra no centro comercial. E dice, non vamos a enseñarlle a Amancio Ortega a vender, Digo eu, porque ao mellor resulta que hai comerciantes que queren enseñarlle a Amancio Ortega a vender. Pois aprendan ustedes deles, canto máis peatonal sea a rúa,
pois máis xente pasa pola rúa, máis xente entra a comprar. E, de feito, todas as grandes tendas pagan moito máis para estar nas zonas peonís. E en Pontevedra pasou eso porque rúas que quedaron un pouco fora do circuito máis central comercial nos están demandando que se actúe e que se calme o tráfico, que se peatonalicen, porque se quedan fora do circuito. Por tanto, é un debate que ocorre en todas as cidades, pero que logo a demostración... A ver, sacar coches que están aparcados semanas, días, horas nunha rúa, perdendo aceite ou gasoio ou cousas polo estilo, que non se pode limpiar, que todo demais, sacas eso dai e limpias a rúa e lle posa unha actividade, non sei que, hasta se ven mellor os escaparates. Nos sacamos do centro histórico, o primeiro mes de goberno sacamos 500 coches que tapaban as entradas dos garaxes, que tapaban, que non podía pasar unha ambulancia, que non podía pasar uns bombeiros, pasamos unhas máquinas limpiando e a xente descubreu de novo o centro histórico, non? E ese tráfico de agitación, non? Que mencionaba, o estar De buscando... agitación e de aparcamento. Claro, eu entendo tamén que hai un cambio social, non? O sea, por exemplo, Pontevedra vai adiantada, os veciños de Pontevedra xa poden decir, pois isto xa o vin aquí, porque antes falaba do número de coches que había antes nas cidades, antes ao mellor incluso había zonas que tiñan máis valor porque pasaban máis coches. As casas que estaban ao lado das estradas eran as mellores, non? Hoxe as cousas creo que son distintas. Totalmente distintas. O sea, hoxe pasamos de valorar unha rúa porque ten unha fluidez de tráfico moi boa a valorala todo o contrario. Por todo o contrario, non? É todo o contrario. De feito, nós temos unha circunvalación de Beiramar de 4 carriles, que hai edificios novos, con baixos. Bueno, raramente ningún comercio vai adiante máis dun ano ou dous, porque a xente pasa co coche, pero a xente que vai en coche non compra. Nin existe cohesión social entre dous coches, existe cohesión social entre dúas persoas que se topan na rúa. Entón, claro, os coches son necesarios, son imprescindibles. A mí me preguntan moitas veces, oiga, pero usted está en contra dos coches? Pues están en contra dos coches, eu non estou en contra dos coches. O que pasa é que os coches son pa o que son, vale? Entón, se tú necesitas salir, pois vas no teu coche. Pero se tú vas ao teu centro de traballo, que está a 500 metros, ou a kilómetro e medio, vas andando. Eu acórdome que hubo algunha xente que se cabreou comigo, non? Porque lle prohibimos aparcar na súa rúa, onde tiña o seu banco, por poñer un exemplo, e iba a 7:30 da mañá, aparcaba o coche todo o día, logo sacaba, metío e tal. Cando non lle deixamos facer eso, porque o espacio público non se pode privatizar e, polo tanto, ese espacio é para os cidadáns, estuvo unha temporada cabreado, hasta que se dou conta de que el levantábase 5 minutos, chegaba igual andando que en coche, non tiña que aparcalo, non tiña que encendelo, non gastaba gasoil, iba de volta cos amigos, tomaba unha cerveza, non tomaba outra cerveza, e descubreu outro mundo, non? E iso foi o que está pasando en Pontevedra, que hai moita xente que asume perfectamente o modelo e é plenamente consciente, non? Igual que pasa co tema da velocidade. Cando planteabas na velocidade, eu tiña escritos de prácticamente todas as rúas e de todas as comunidades de edificios grandes demandándome que na súa rúa se calmara o tráfico. Pero logo che preguntaban, usted está de acordo, cree que están todos os ciudadanos de acordo con a velocidade? Eu sei que están de acordo os que viven nesa rúa, naquela, na outra, pero claro, se asumo todas, pois deben estar todos de acordo, porque o que non vale é ir despacio pola túa rúa onde viven os teus fillos e logo correr na do veciño. Eso non vale, hai que aplicar o sentido común. E aí están as cifras, además, que mencionaba, non? De disminución Bueno, dos accidentes, claro, de persoas falecidas. E que esas son as claves, o sea, porque cando falamos de cidade amable, que cidades máis peoniles, que non haxa tanto coche, claro, hai unha cousa que moitas veces se olvida, que mencionaba antes o alcalde, que son as cero víctimas, non? A eliminación dos atropelos, non? Ou polo menos dos atropelos graves. Eso é unha clave fundamental que leva a esa nova visión do tráfico, sobre todo do tráfico urbano, do tráfico das cidades, que agora que tamén desde o Ministerio, desde todos os estamentos se está fomentando, non? Por eso hai veces que incluso dicen, vamos a zona 30, ou cidades, ou rúa a velocidade 30, en Pontevedra xa estaban... No 2010. Efectivamente. No 2010. E xa estaban con cosas de 10 km por hora, o sea, E agora estamos en velocidade 10 e 20 como moito na cidade. Eu creo que é absolutamente... O sea, hai unha serie de cuestións que son fundamentales. Cando falamos, é transferible o modelo? Pois eu creo que pode
a ver, hai unha serie de principios que son fundamentales. Na cidade non se pode correr, os coches teñen que circular os necesarios, non se pode cruzar a cidade, que non ten sentido, porque primeiro chegas antes por fora, para empezar, quer decir que eso, e a veces somos animales de costumbres, non? E como vamos sempre polo mesmo sitio, pois non, dicir, pero cando te das conta que por outro sitio vas moito mellor, inda que fagas 1 kilómetro ou 2 kilómetros máis, cando faz 2 kilómetros en coche non é o mesmo que facelo andando, non? Os coches son, claro, a mí, é que tardo 5 minutos máis, bueno, pero vas en coche, tío. O que debemos ter é acercar, cando tú vas andando, acercar o máis posible. Hai moitas, en congresos de tráfico ou de mobilidade, que se fala moito, por exemplo, falan de exemplos de Pontevedra ou de outras cidades que apostan por esa penalización, e outros din, bueno, pero Pontevedra É pequeno. sí, ou ten unha configuración especial que non podemos levar a cabo en outra cidade. Eso son excusas. Por iso falábamos de si era extrapolable. Esas son claro. excusas absolutamente. A ver, nos aparte de restringir tráficos, o que fixemos foi, bueno, incrementamos os aparcamentos soterrados, demos alternativa a xente que non tiña garaxe nos seus edificios a ter unha terceira planta nun aparcamento soterrado para residentes, habilitamos aparcamentos de borde, non disuasores, de borde na cidade, en todos os 4 puntos, en calquera deles podes en 5 minutos estar no centro da cidade andando, ou 10 como moito, e logo despois habilitamos o que se chama aparcamento de servizos, que, por certo, hai un par de meses estuvo o director xeral de tráfico en Pontevedra facendo unha reunión de todas as direccións provinciais de tráfico do Estado, e el decía, isto de 15 minutos é que é fundamental, porque eu non sei se aquí en Coruña puxeron algo que se chamaba aparcamento express, que é unha cousa parecida, non sei o tempo que tiña, pero a idea é que tú, se necesitas ir a unha rúa, tens que poder ir a unha rúa co teu coche. Pero claro, se esa rúa está atascada ou aparcamentos en doble fila, al final non sirve para nada. Onde descargas cando hai doble fila? Na triple fila? Es que non ten ni pena cabeza. Entón hai que habilitar aparcamentos de servizos de carga e descarga para que a xente que está traballando teña facilidades. Nos facilitamos que a xente este traballando na cidade. E polo tanto podes aparcar nas zonas peonís, podes parar en calquera sitio, pero non podes aparcar, podes parar, descargar e marchar. Vemos ese aparcamento expreso ahora non só en moitas cidades, senón en moitas vilas, non? De tamaño menor. Que máis aspectos destacarías desa transformación que ven vivindo Pontevedra? Xa escoitaches que hai moitos máis retos, por diante. Falaba antes de congresos, cando vas a algún congreso de temas de mobilidade ou de tráfico, de como vai ser o futuro, todos os exemplos que se poñen, ao final van directos a Pontevedra, non? Pero é verdad que cada cidade ten que, o sea, a configuración de cada cidade é distinta, todas teñen que buscar o seu asentamento, digamos, non? Creo que facendo sempre esa forma de conseguir que en 15 minutos, 10 minutos, ti poidas facer as túas cousas, as túas xestións, que o comercio funcione, é unha cousa moi importante, por exemplo, cando se fala de distribución, de como deben ser as cidades, o tema da carga e descarga, non? Que é un dos grandes problemas que teñen moitas cidades, porque dicen, bueno, facémolo peatonal, pero despois non poden pasar os camións ou non poden pasar os repartidores. Como facemos eso, non? Eso son cousas que hai que ter moi en conta, non? O que sorprende do modelo Pontevedra é que non puxemos cámaras, non temos, en fin, que sorprende a xente, mesmo as direccións, non temos demasiada señalización. A cidade, o espazo público é o que define, e a xente sabe, claro, está cheo de xente, obviamente non podes correr en unha zona peonil, non fai falta poñer unha señal de que é peonil, porque está a xente invadindo o espacio público, que non podes correr tampouco. E despois hai o tema das cámaras, o tema de cortar os tráficos de paso ou de facilitar. Nós eso resolvémolo con bucles, non? Resolvémolo con, claro, eso fastidia un pouco, pero se tú entras polo norte de Pontevedra, pois é difícil que poidas salir polo sur, porque cortamos os tráficos de paso. Entón, ao final, te levamos outra vez a salir polo norte. Claro, a segunda vez, se entras polo norte e queres ir ao sur, xa vas polo oeste ou polo oeste, porque xa sabes que non, non? A xente que conoce a cidade, que está traballando, porque descarga todos os días, os que van aos seus garaxes, esos saben efectivamente como teñen que facelo. Que non o sabe un señor que non o sabe, pero sabe que está entrando nunha zona peonil. Por lo tanto, aparca o coche,
fora ou nun parque subterráneo e logo despois se utiliza a cidade. E ao final, claro, hai mecanismos de sentido común que fan que a cidade funcione ben así. E logo outro é un problema de decisión política, sempre de decisión política. Tonucci, que é un amigo de Pontevedra, porque el fala da cidade de Bambini, da cidade dos nenos, que se hai unha cidade que está pensada para os nenos, está pensada para todo o mundo, ou con personas con diversidade funcional, e obviamente temos que favorecer que a xente con máis débil poida utilizar o espazo público, non? Porque é un dereito. A partir da base que é un dereito fundamental e un servicio público fundamental, o espacio público, onde se produce iso que se chama cohesión social, que se produce aí. Tonucci decía, no, é que vas a Roma, en unha ciudad grande, como vas a comparar Pontevedra con Roma, que é moi grande, pero logo vai a outra de 20.000 habitantes, como vas a poder Pontevedra ten 80.000 e eu teño 20.000? Aquí se poñen todas as cousas que se queren, porque hai un erro que é que tú se favoreceu de tal maneira o coche que se cree que é un dereito a aparcar o seu coche e aparcar o coche non tes dereito a aparcalo, non sei, pues sacamos o chiste da vaca ou do cabalo ou do congelador, se non che cabe na casa non vas a poñer na calle. Dice, como, se un señor compra un coche e vive na Peregrina, ten dereito a aparcar o coche na Peregrina? Dice, oiga, que é unha plaza, un espacio público, eso non pode ser. E se compra dous, ten que aparcar dous. Pero de que estamos falando? Tú terás que buscarte, en fin, cando compras un coche, tens que saber onde aparcalo, terás que ter un garaxe. Claro, é que é así. De feito, hai cidades nas que non se pode comprar un coche e non tens un garaxe certificado. Entre eles, Ámsterdam, por exemplo, non? E outras máis, non? Ti que asistes a moitos congresos, foros nos que se fala de mobilidade, de tráfico, crees que este modelo Pontevedra ainda se relanza máis despois da pandemia? Despois deses anos... Bueno, creo que a pandemia foi un revulsivo para moitas cidades. Para moitas cidades que viron que cerraban unha rúa e funcionaba todo, non? O sea, decían, home, pois mira, ahora, incluso cando houve aquelas horas de paseo, non? Que de repente iba xente paseando por rúas que na vida pasaba por ali, non? Solo iba en coche e apreciaba o poder ir camiñando por esas zonas, non? Eu creo que ese foi un revulsivo, a pandemia, bueno, non a pandemia, sino os peches que houbo ou as novas distribucións que se fixeron polo confinamento, foi un impulso para que moitas cidades dixeran, bueno, pois esta rúa que está así peatonal, deixámola así, a ver que pasa, non? É que unha cousa que nos explicamos é que a veces se fala de que compensación lle damos aos ciudadanos por quitar os coches ou por mellorar o espacio urbano. E nós creemos que non hai que dar ninguna compensación. O sea, o efecto que produce é tan visible, tan observable. De feito, cando peatonalizamos unha rúa, antes xa de que se acaba a obra, que este todo tal, a xente xa invade a rúa. Como vas a meter tráfico despois nunha rúa dese tipo? O propio efecto de mellorar a calidade dun espacio público xa é a ventaxa e é para todo o mundo. E fai que esa cidade sea máis democrática, porque a unha rúa peatonalizada poden ir unha persona que non pode correr, que non pode andar, que pode andar con andador, que pode andar con a cadeira de rodas, que pode un neno pequeniño, un velliño. Podemos ir todos, absolutamente todos. Hai unha das cousas que máis me gustou de todas as visitas, a nos visitaron moita xente de Portugal. Hubo un alcalde de Portugal que, despois de pasear pola cidade, de falar un pouco da transformación, defineu que esta é unha cidade verdadeiramente democrática. Claro, non estábamos utilizando ese término, pero que utilizamos. E logo veu un embaixador xaponés que veu a Pontevedra a agradecernos que enviáramos algo alá para un terremoto, non sei cual fora, que estuviera por aquí, e dixo unha cousa maravillosa que foi que en esta cidade respírase armonía. E a min que me diga eso un xaponés ou un occidental, eso é la leche, tío, porque non o dice calquera, é un occidental que falan de armonía, de tai chi, de todas estas cousas así que teñen. E digo, armonía. E iso, e o comentaba con alguén aquí ao entrar na redacción, de ese concepto que hai unha cidade acóllete ou unha cidade expúlsate de alguna maneira, ou estás deseando marcharte polo ruido, polos coches, porque é desagradable, non?
E eu esa sensación de que é unha cidade na que vas, aparcas o coche fora ou dentro, onde queiras e tal, e sales á rúa, e é unha cidade que te acolle, que te sintes a gusto. E a xente quere vivir nesa cidade. Por eso a cidade medrou no centro urbano pois un 30% nos últimos 20 anos. Ademais, esa idea que plantexaba tamén antes o alcalde de que os pontevedreses e pontevedresas despois dese ano, sobre todo do inicio, agora presumen, non? Agora presumen, sí, claro. Hai un exemplo, antes falabas do tema da pandemia, eu lembro hai, uns meses tamén en Madrid, tengo uns líos tremendos, están... Zona de baixas emisións, que non falamos deso, podemos falar, pero... Efectivamente, as baixas emisións. Pero hubo unha temporada en que facían peatonal os domingos, unha das grandes avenidas, me parece que era na zona do Museo do Prado, por ali, de repente... E os domingos enchíase eso de xente, o sea, era como peatonal os domingos, ¿no? Entón había miles e miles de madrileños, incluso de fora que iban a pasear, pois un a patinar, outro a... Entón, eso dá un pouco de exemplo de que se poden facer esas cousas, ¿no? E despois hai outra cousa que creo que é fundamental, igual que en outros momentos era facer determinadas autopistas ou estradas grandes. Agora é a peonalización e o disfrute da cidade. E creo que neso non hai marcha atrás, creo. Que é unha... máis ou menos lento, pero non hai marcha. Non hai marcha atrás. Hai algunhas diferencias, que é o tema de facelo en determinadas zonas solamente, que eso pode xenerar a xentrificación ou todo eso que Federa Petifino, pero eso hai que facelo, por eso nós estamos empeñados en trasladar eses estándares de calidad urbana a toda a cidade. Un señor viva no barrio que viva, na aldea que viva, no parroquia que viva, ou no centro, ou na rúa onde viva, ten que ter un mínimo de calidad de vida, para non facer tamén encarecer ou facer máis atractivos unhas zonas que outras, e sobre todo por equidade, polo dereito a ter uns servicios de calidad de vida igual. É complicado chegar a todas esas situacións, quero dicir que nos estamos invertindo moitísimo no rural, pero claro, no rural, saneamento, abastecemento de auga, beirarrúas e espacios calmaos de tráfico no núcleo de centralidade parroquial, ali onde está toda a vida da parroquia, onde está a iglesia, o colexio, onde está o cementerio, ou onde está o pabellón de deportes ou o campo de fútbol, porque é a zona, hai que facer núcleos de centralidade que non o podes facer nós temos 800 kilómetros de vías municipales, chegamos a Barcelona prácticamente, se os poñemos un detrás do outro, non podemos facer ver as rúas en todos os lados, pero si nos núcleos de centralidade e calmar o tráfico nesas vías. Nos calmamos o tráfico velocidade 30 na cidade no 2010 e no 2013 puxemos todas as vías municipales velocidade 30, porque se tes unha rúa de 4,5 metros que malamente pasan dous coches sin beirar rúas, non podes ir a 80 por hora. Ese é un tema que planteamos incluso diante da Dirección Xeral de Tráfico para que as vías, dependendo das características, teñen que ter unha velocidade inferior. Hai vías de 90 por hora sin beirar rúas. Eso é unha locura, non? Porque se producen mortos tamén. Sí, sí. Última reflexión, último apuntamento sobre este modelo Pontevedra que estamos analizando. Eu creo que hai unha reflexión, aparte de eso que falábamos antes de cidade amable, cidade pouco contaminada, cidade para vivir. Hai unha cousa clara, si se comparan, por exemplo, o tema dos accidentes, ¿no? Creo que con eso sería básico. O sea, si ahora alguén presenta unha cidade na que non hai mortos por o tráfico, xa pouco máis... O cal non quere decir que non se poida producir, Pero pouco máis, creo que son 12 anos, non? 12 anos desde 2011, febreiro de 2011. Si analizas que en todas as cidades de España, ou nas de Galicia, en todas hai accidentes mortais por atropelos, con eso bastaría para presumir, ¿no? Pero, bueno, creo que hai moitas cousas máis nas que Pontevedra é un exemplo, non o digo eu, nin nada. É que eso vai acompañado de que é unha cidade que ten unha grande actividade económica e de emprego, non? Estamos agora analizando todos os datos, estamos a falar de que en Pontevedra traballan para unha población de 83.000 habitantes, traballan 50.300 personas todos os días. E mayoritariamente, desas 50.000 que traballan en Pontevedra, 26.000, 27.000 veñen de fora a traballar. Quero dicir que unha cidade destas características xenera actividade económica, máis que outras cidades que non son así. Por lo tanto,
crece, xenera actividade económica, somos a cidade máis xoven de Galicia, somos a cidade que ten máis recambio xeneracional, porque de todas as cidades de Galicia temos máis habitantes de menos de 25 anos que de máis de 65 anos. Está envellecendo, todas as cidades están envellecendo moitísimo, non? Pero ainda así, quero dicir que ten futuro, non? Ten futuro, traballar en base á calidade. Hai algún tema que non tratamos, que é o tema das grandes superficies comerciais en periferia, que nós non queremos, porque queremos potenciar o comercio local, que a cidade sea un gran centro comercial. Eso son decisións políticas tamén, non? Ou de permitir suburbanizacións, porque eso xenera problemas. Se tú fas unha suburbanización a 3 kilómetros, logo hai que transporte público, colexios, cousas e tal, desplazamentos que non son... Entón, cidade compacta, crecemento de forma compacta en altura, nós temos un máximo baixo de 6, pero que é o máis ecolóxico para vivir. E evitar a suburbanización, evitar as grandes superficies comerciais fora da cidade, porque así non podes comprar andando, é obvio, tens que utilizar o coche. E logo, calidade de vida, e logo encher os espacios públicos, que comentabas moi ben antes, de actividade, sea festiva, deportiva, económica, cultural, de todo tipo, que fai que a Pontevedra, cando va, sempre hai algo, sempre hai algún sarao. Pois ou é un festival de gaitas, ou o Culturgal, ou o Ponta Pestore. Ahora mismo teñen decidido, por exemplo, o clúster do comercio electrónico de Galicia se vai a ubicar en Pontevedra. Temos o Ponta Pestore onde está, temos a etiqueta negra de produtores, en fin, que están aí na vanguarda facendo innovación dentro do sector primario. Bueno, queremos recibir a todo o mundo en Pontevedra e que disfrute da cidade. Esa é a idea, non? Bueno, pois quedámonos sobre todo con esa idea de que unha cidade de Pontevedra pensada para as persoas, pensada fundamentalmente para os seus veciños, pero tamén, como non, para os seus visitantes. Compañeiro José Manuel Pan, graciños por acompañarnos. Gracias. Grazas tamén ao alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Grazas por compartir esa experiencia do modelo Pontevedra con todos os nosos seguidores e cos lectores de La Voz de Galicia. Moitas grazas a vos. A vostedes, como sempre, grazas pola súa atención.